señoría seguramente después a mí convenceume o señor Núñez de que estamos todos completamente equivocados y además que somos francamente pues muy indignos de estar en esta Cámara. No merecemos ni ser diputados ni nada. Porque a obra de Dios é a obra de Dios y entonces é a verdad revelada. E quen está en posesión de verdade revelada pois estará sempre 500 anos despois en contra da libre interpretación das Sagradas Escrituras. Estamos en Trento e nas súas secuelas. Entón o que pasa simplemente que é un problema de apostolado que por circunstancias extrañas pois desembocou nunha situación complicada pero non querida. O señor Núñez, da mesma maneira que cando estudante de Dereito tentaba catequizar a un dos principais dirigentes dos recén fundados comités abertos de faculdade, nacionalistas, juveniles, para que entrase no Opus Dei, hasta que o rapaz se fartou, pero ti non te enteras de quen son, cando escoitas o que decimos, como podes creerlo, pois, anos despois, cando o segundo de bordo de Romain na Consellería de Sanidade, Seica tentou facer o mesmo, en plan misionero, con capo das mafias do fume da fariña, chamado Marcial Dorado. En ambos os dous casos, diz que para servir a Deus, a súa obra, e o seu partido de Alianza Popular e BP. Simplemente porque leera mal, interpretará mal o famoso obra de ética protestante e o espírito do capitalismo de Max Weber. Quere que sigamos por aí e convertimos isto nunha farsa. Vostede, señor Núñez, hoxe demostrou que a súa soberbia non ten límites, que a súa capacidade de desprecio a todo o que non sexa o que a usted lle interese tampouco ten límites. Vostede acaba de facer con moitos de ustedes, non sei se a mantenta ou por simplemente por vasalaxe, aplaudindo cousas que a mí me daría vergonza, que algún compañero aplaudise, sí. Silencio, a mí daríame vergoña que algún compañero meu aplaudise. Bueno, pois acaban de facer un exercicio de unha contribución fabulosa ao definitivo descrédito da Xunta, do Presidente e desta Cámara de Deputados. Ao seu descrédito. E, polo tanto, a indignación da xente do común e a que cada vez haxa máis xente que diga non nos representan. E que entón que sexa a ciudadanía que teña que tomar a renda da situación directamente exercer a democracia directa e efectivamente facelos sair de aquí por vías democráticas, pero a democrática é exercicio do poder polo povo, non é só e exclusivamente votar. Bueno, un criminal non o é porque non fose condeado ou porque fose condeado. Un criminal é porque comete crimes inda que fiquen impunes. Non terxiverse vostede as cousas. Claro, claro, comete crimes. Comete crimes. E a persona con que ele se relacionou, e non fago xa de intención, se as relacións chegaron a contubernos a buscar cartos, a pedir cartos para a Alianza Popular, para o PP ou para Romai Becaría, que era o señor dos cartos, claro, co señor Naseiro, despois co señor Crespo, non me fagan entrar nese que é un culebrón e que me dá noxo, por eso non farei desas señora cartas. Prado, chama a orde por primeira aí, vez. Non me fagan falar determinadas cousas, porque están sobremente sabidas. Non llevo a dicir a xente que é o que me importa, a ciudadanía. Non llevo a dicir o que xa sabe, da maneira que vostedes, por moito que mintan, non van a enganar máis. E cando estaba ocurrindo, a min que me preocupa é que este é un recital de que cando nos pensamos que a ética debe ser o fundamento da política, a vostedes a ética importa e son un nabo sempre que haxe objetivos políticos cumplir, custe o que vive. O fin justifica os medios, calcar medio. Igual que mataba a xente no 36 aos seus ancestros, ustedes farían o que fiese falta para manterse no poder. E iso é a violación dos máis elementais principios da ética democrática. E as personas da miña xeración que pasamos media vida perexando contra aquelo, non podemos aturar... Silencio, por favor. ...a facerse cargo deso. Silencio, por favor. Silencio, por favor. Perdone, señor Beiras. Vostede é presidente da Xunta. Vostede ganou por maioría absoluta. As enquisas de febreiro din que vostede xa non gañaría agora. Por lo tanto, a legalidade ainda protexe porque non hai eleccións. Pero vostede perdeu a legitimidade como pregou o seu goberno de corruptos que está en Mamoncoa e que 85% dos cidadãos do seu di que non vale para nada e que mesmo a maioría da militancia do Partido Popular di que diñen que irse de aí.
Vaya rematar. ¡Que se disquen todos!, decían Argentina. Y acabaron con aquella podrenia, Domenen, etc. ¡Que se disquen todos! Y empezó un periodo nuevo, non perfecto, pero de una persona... Remate, señor Beiras. ...que parecía que no se podía esperar nada de él, desconocido. Néstor Kirchner, por ejemplo, y que resulta que tenía o coraje. Incluso o coraje de hacer algo que aquí, vosotros no solo no hacen, sino al contrario. Poner en marcha a perda de impunidad por los delitos dos las dictaduras militares en los 70, cuando ustedes están obstruyendo que ni siquiera se puede recuperar la memoria, historia y dignidad de las víctimas del fascismo 36. ¡Esos son ustedes! Son una cosa, fuera de tiempo. Declaración para dimisión de Alberto Núñez Feixó. Es una declaración asignada por ciudadanos, y sobre todo ciudadanos de la comarca de Ousa, de Cambados, etcétera, que loitaron contra lo que ustedes estaban contubrando. Señor Beiras. Es morgas nocturnas como las morgas de la comarca. Silencio, por favor.